Bueno, bons días a todos. Si vos parece, comenzamos esta convocatoria desta sesión extraordinaria urgente. Primeiro quero presentarvos a nova secretaria, Ángela. Hola, buenos días. Bueno, esperemos que nos acompañe moito tempo. Por medio de asuntos anos. Bueno, esperemos que sea solo. Bueno, comprobar que todos tendes son e audio. Si levantades a man, quere decir que todos tendes sonido. Sí, sí. Alicia, sí. Andrés tamén. Sí. Sí. Pena. Vale, perfecto. Bueno, pois empezamos co primeiro punto, que é a ratificación da urgencia da convocatoria. A urgencia ben motivada do cumprimento dos plazos marcados pola normativa relativa á redención de cuentas anuais por parte das entidades locais. O plazo máximo foi modificado polas circunstancias do decreto da arma, pasou a ser do 15 de outubro ao 22 de xaneiro, polo tanto, vémonos obrigados a facer esta convocación extraordinaria para poder aprobar as contas e a partir de aí seguir coa continuidade dos procesos do Concello. Si queredes comentar algo. Bueno, bons días a todas e a todos. En primeiro lugar, quería darlle a benvida á secretaria de doutora Ángela, inda que desde a Lesanía, pois, xa teremos a ocasión de deixar que todos os éxitos posibles dentro do noso Concello que serán éxitos para todos os vecinos. Ratificamos a urgencia, estamos exprimendo xa no 22 da mañá, o festivo local, pero, bueno, temos que sacar este documento técnico porque, senón, pois, perjudícase os intereses do Concello. Por lo tanto, nós vamos a votar a urgencia, que hubo tempo suficiente, pero, bueno, sabemos como funciona isto, sempre somos típicos de que sempre esperamos ao último momento, no último día, pero, bueno, é importante sacar adiante este documento. Por parte de Compromiso por Galicia. Sí, bo día a todos e a todas e darlle como non a benvida a Ángela, que é a nova secretaria, que espero que teña unha estancia aquí no Concello da Baña agradable e que todo saia o mellor posible. Evidentemente hai que aprobar a conta xeral, algo un trámite simplemente, pero tamén é o quinto pleno urxente que se convoca un pouco máis dun ano. Eu creo que as cousas hai que tomalas con un pouco máis de seriedade, con un pouco máis de tempo para evitar este tipo de situacións. É certo que agora, claro, o tempo apremia e os plazos están aí, hai que facelo de urxencia, pero se collera un poquinho antes, pues non habría que facelo con cada de urxente. Por iso, desde o noso grupo, vamos a absternos na votación. Ben, naquela procedemos. Votos a favor? Sí, o Partido Popular a favor. Abstencións? Queda aprobada a urxencia. Pasamos ao segundo punto do orden do día. Aprobación da conta xeral do exercicio 2019 do Concello da Baña. Ben, despois da comisión de contas que tivemos, foi publicada, foi exposta no talón de anuncio reglamentario 15+8 e agora procedemos a aprobarla de maneira definitiva. Se queres comentar algo por parte do Partido Popular. Bueno, cometemos antes, e volvo a dicir, cando se traían as contas xerales ao Concello, ao Pleno, en anteriores etapas, sempre había unha disputa dicindo que a conta xeral, que parecía que había algo encoberto. Hasta que veu un día un secretario, non o anterior, pero cando estaba Celestino, dixo que era un documento técnico económico de intervención donde se facía a relación pois un pouco de todo o que foi do exercicio anterior. Aquí, neste caso, son a de conta xeral de 2019. Nós temos sentido de responsabilidade. Mitad do ano estuvemos ainda todavía gobernando nós. Por lo tanto, en este documento, que non temos nada que objetar nun documento técnico que fai realmente de la intervención e cumplindo os plazos reglamentarios pola normativa, vamos a votar a favor polo sentido de responsabilidade que temos e que é necesario estar aprobadas a dar conta da conta xeral para sucesivas
órdenes de subvención ou axudas que poda ter o Concello. Moi ben, gracias pola súa consideración. Por parte de Compromiso por Galicia? Sí, nada máis que obxectar, simplemente a conta xeral é pouco máis que un trámite, evidentemente ten que seguir uns prazos e uns procedimentos legais, e nada máis, vamos a votar a favor. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor? Queda aprobada logo. E con isto, se non hai nada que añadir ao orden do día, damos por finalizado o pleno. Moi ben, bo día a todos e a todas.